Sobre o papel a cousa está clara, pero sobre o terreo non tanto, porque Vilanova acaba de conseguir 1,9 millóns de euros dos fondos Next Generation para a reforma da súa praza de Abastos, pero ao ser fondos europeos os prazos están moi axustados. Hoy la Comisión de Gobierno aprobó la contratación de la obra, que esperamos, pues, que, porque el plazo de entrega es muy rápido, es en principio en junio, y que por lo tanto esperamos tener contratada la obra en diciembre, porque tiene que estar ejecutada en 6 meses. Así que o Concello teme que con tan pouco tempo para acometer un proxecto tan ambicioso non haxa empresas interesadas. O que si ten claro Gonzalo Durán é o alcance do proxecto, que di será un revulsivo pro mercado. O máis destacado, a transformación do seu primeiro andar nun espazo gastronómico. Un mercado gastronómico con dos intenciones. Una, pues que se consuma ahí a un precio de mercado y esperamos que moderado, o que se coja ahí de distintos puestos que va a haber la comida para consumirla en casa. ¿Por qué creímos que era necesario esto? Pues hombre, pues porque desde que se creó la plaza, esta nueva plaza de Abastos, había otra, yo recuerdo otra hace 50 años, los hábitos de vida de los vilanoveses cambiaron totalmente. Con esta reforma, ese segundo andar tería capacidade para oito negocios que sairán logo a concurso. Queren que ofrezan un produto variado. No vamos a dejar que los locales sean seis pizzerías, por ejemplo. No tiene sentido. Nos gustaría que una fuese de, por lo menos de productos vegetarianos, nos gustaría que fuese otro dedicado a productos del mar, lo estamos aún matizando productos del mar, otros productos de la comarca, de la tierra. Ademais, tamén se creará unha terraza pensada para os meses do verán e se renovará por completo a planta baixa, así como o conxunto exterior.